A bombona de butano sube a 16,15 euros o prezo máis caro dende xaneiro de 2015. Esta suba súmase a electricidade, auga e carburantes. A bombona de butano custa desde hoxe 16,12 euros, o que supón unha suba de 0,75 e un 33% máis cara que fai un ano. Este produto, para moitos de primeira necesidade, acumula seis subas consecutivas dende novembro do ano pasado, logo de dúas revisións abaixo en xullo e setembro que se produciron logo de que se suspenderan as de marzo e maio. Este novo prezo estará vixente durante dous meses, ata o terceiro martes de novembro, onde se revisará de novo as cotizacións internacionais. Os veciños da comarca xa comezan a notar esta suba. É o que, que esperabas. Eso está, esto está todo, ¿no? non, non hai que aguanta a vida. Dito desde que estamos eh, con este gobierno, non vai máis que subir todo o canto hai, eh, e eh, a xente non se non, vai a tener para comer. Para os jubilados, afecta non máis, porque non temos máis que a jubilación. Estamos dos, tres na casa, non chega o sueldo para nada. Por suposto, por suposto, moito. Un um desastre. Afecta, afecta a todo. Pero non sube o gas solamente, sube a, luz, sube o gas, sube a, combustible, sube todo. A ver que arregla iso. Esta suba é froito da nova revisión que se debe principalmente ao forte ascenso das cotizacións de materia prima e dos fletes, compensada pola lixeira apreciación do euro fronte ao dólar. Ainda así, os veciños reclaman unha actuación do goberno para poñer fin a esta suba. Covid é que non está arruinando a todo, a, todo, a todo o traballador a todo o país, a toda España. Claro. é o que hai, amigo. É, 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 é son, é un goberno, isto non é un goberno para todos os españoles, gobernan para eles, para, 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 para o bolsillo deles, é para, para eles aguantar o bolsillo, é para aí cobrando a conta do, do traballador. O problema é o goberno, toda, toda a chuperia cae por aí, todo, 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 O valor da bombona de butano revísase bimensualmente no terceiro martes do mes por resolución de la Dirección General de Política Energética e Minas, de acordo á metodoloxía establecida pola normativa vixente. Facua e a Organización de Consumidores e Usuarios pediron unha intervención inmediata ao goberno co fin de protexer os intereses dos consumidores.